O Boletín Oficial da provincia publica a aprobación provisional de 3 novas ordenanzas municipais para o Concello de Silleda. Trátase das normativas abordadas no pleno de novembro para axilizar a apertura de establecementos pola entrada e visita ao Mosteiro de Carboeiro e o uso lucrativo de instalacións culturais municipais. A banda de Lalín confecciona con motivo das festas de Nadal e da chegada do novo ano 2012 o seu tradicional calendario. Este ano o almanaque consta dunha fotomontaxe de Alejandro Piñeiro Rodríguez, fotógrafo lalinense galardoado en varios certames e membro da formación bandística lalinense, na que Diego Montoto e Natalia Gutiérrez representan o futuro da banda. Tamén leva unha lámina cun debuxo de Paula Abeledo Miguélez, alumna do Conservatorio de Música de Lalín e gañadora do concurso de debuxo Música no Nadal, que organiza a Escola de Banda de Lalín e que xa vai pola súa 6ª edición. Benestar ten en marcha o programa de termalismo social, que permite o acceso a balnearios a prezos reducidos a pensionistas que precisen os tratamentos por prescripción facultativa. Para as quendas dos meses de febreiro ata agosto terán prevalencia na adxudicación da praza os que fagan a súa solicitude ata o 16 de xaneiro e para as quendas de setembro a decembro os que a realicen ata o 16 de maio. José Crespo Iglesias, como vicepresidente da Deputación de Pontevedra, fixo entrega na Residencia das Dores dun donativo por un importe de 4.000 euros á Xunta Directiva da Residencia das Dores. Ademais, cada residente recibiu un regalo entregado polo propio Crespo e outros membros da Xunta Directiva.